Ahí tenemos a esa sirena, posteriormente cartelón de 20 segundos aos pilotos, 5 segundos, atentos ao semáforo porque aí darase a seguida. Vamos a ver, xa digo, 8 minutos, John Ander, Daniel Castro, Marcos Molinos, Daniel Señariz, Laura Lista, Iván Fernández, Froilán Gómez e David Blanco. Aquí os temos saída, vamos a ver quen chega, parece que John Ander, efectivamente John Ander o que chega en primeira posición. Pilotos autorizados a tomar a saída, tan só saíron 7. Vamos a ver cal é o piloto que non é da partida. Aí temos como esta primeira volta, número 1, número 2, número 7, terceira posición, vamos a ver quen chega, cuarta posición para o 5, Daniel Señariz, sexta para o 6, Iván Fernández, pasa Laura e o 19, pois é David Blanco con máis de 1 Castro, a terceira posición era para Marcos Molinos, porque vamos a ver como sae, aí temos ese mano a mano entre Marcos Molinos e Daniel Señariz, que vai a primeira posición John Ander, segunda Daniel Castro, terceira Marcos Molinos,
serie. Dani Castro. Moi baixiña, está sendo alcanzada. A tercera posición para Marcos Molinos, a cuarta posición va a ser para Iván Fernández. Si Marcos consigue entrar con normalidad, aquí tenemos Marcos Molinos, tercera posición.